Despois, no tocante ao software e ao manexo deste para a impresión de 3D, temos varias opcións. O software que o abre é o Repetier, que é o que traballamos nós para laminar, é o Repetier Host, por exemplo. Abrimos aquí este. Despois temos outras opcións. Este é o Repetier Host. Vale, onde podemos configurar parámetros da impresora e onde laminamos os arquivos en formato STL e despois podemos modificálos e os convertimos en G-code. Temos un repositorio que se usa moito para coller pezas xa feitas de outras persoas, que é o Thingiverse. Por exemplo, aquí buscamos ou a peza que queremos. Nós, para buscar un detalle para Miguel de Lira, pusemos aquí clipboard en unha claqueta e buscamos, pois collemos, por exemplo, pois esta claqueta. Clicamos e aí vemos como é. Vale, podemos vela desde todas as vistas e manexar. Aí dámolle a descargar ou miramos aquí todos os arquivos que ten, descargamos o arquivo en STL e despois importamos cara o noso vale, o noso Tinkercad, porque aquí en Tinkercad podemos modificar, entonces manexamos da maneira que queremos. Aquí dámolle a importar. Importamos o arquivo STL onde estaba descargado e aparécenos pois talmente aquí. Aquí xa o temos preparado e despois aquí pois podemos xogar con eles os diversos formatos añadindo o que nos fixera falta. Se añadimos unha peza, se queremos añadir pois textos, se queremos añadir moitas cousas. E aquí pois agrupar, desagrupar, mostrar e todo o demais, sempre seleccionado. Para isto, pois, exige un pouquiño de investigación, fuchica, ensaio, error, e non teo máis. Unha vez que este acabado, pois, dámolle a exportar, exportar arquivo STL, mandámolo a unha carpeta onde nos interese. Vale, entón, despois, abriríamolo, este é outro exemplo, pero abriríamolo aquí. Pois, aquí añadimos un obxecto, e temos aquí a claqueta de Miguel, abrir, e aquí nos aparece tal como está. Este é o laminador, que é moi importante. Entonces aquí pois podo lle dar a guardar, podo lle dar a añadir outro objeto se quero dúas, se o quero copiar máis, se o quero poñer máis no medio, se o quero escalar, poñer o doble ou a mitad. O doble pois poñeríalle 2 aquí, a mitad poñeríalle 0,5. 5, etcétera, etcétera. Vale, pois aquí xo quero xirar e tal. Despois o importante é poñelo aquí e vamos a darlle o obxecto tal como estaba en 1 e sería o laminador. O laminador é un proceso de capas que vai facendo unha por unha, que lle dá as órdenes á impresora dos parámetros que ten que mover os eixos y x e z. E pois podemos xogar aquí ca calidad do relleno, co tipo de patrón, tal, tal. E se lle damos aquí antes a administrar ou a configuración, axustes, pois aquí neste caso levaría lle tal. E a partir de aquí se lle dou a save, por ese de print, gardo eu na tarjeta SD que teño que ter introducido ou senón doulle a imprimir. Para darlle imprimir, primeiro teño que conectar a impresora. Conectar, senón dou aquí configuración, configurar impresora, que tipo de puerto, en que puerto está, vale, e nada máis, porque estes son detalles de como ten que estar, o diámetro, canto mide a base, etc, etc, que son máis avanzados. E así se podería, doulle a imprimir, e podería imprimir esa capa e ver como vai indo no ordenador.